Estamos na localidade de Moreda, aquí no Ayuntamiento de Folgoso de Caurel. Estes son pueblos, a verdade, que moi pequeniños. Somos algo típicos nesa cousa, porque somos pueblos onde queda xa moi pouquiña xente. E xente nova moita menos. A ver, aquí agora vivindo todo o ano somos para unhas 22 personas, todo o ano. Despois si, no verán ou por aí sí que igual somos 50 ou... É que vimos que se acababa isto do ganado, que se enchía isto de monte, que había que facer algo. Senón, teríamos que marchar do sitio, porque encheríase todo de maleza, todo de animales salvajes, e non se podería vivir aquí. Meu pai comentou de traer ganado e soltalo e probar a ver que pasa, para que limparan algo, e fomos a Asturias e compramos 15 e soltámolas. E daí a un mes, máis ou menos, pois fomos por un boi e traer outras 4 xa máis vellas, para que, bueno, que as guiaran un pouco estas novas. E empezou a cousa así. Foi aumentando a cousa, vimos que funcionaba, que polo menos temos isto limpio, que entre o que limpan elas e o que limpamos nós, pois non se ven o monte. E pois do que pasou o ano pasado, pois ainda estamos máis agradecidos a elas. E o que pasou cos incendios aquí, pois todos sabemos o desastre que tivemos aquí. E con estas, pois mantemos isto limpio. E agora hai 60, vamos en 60 vacas. Aquí andan todo o ano soltas. Andan elas por onde queren e teñen monte a monte para andar, andan soltas. E por recollemosles erva, temos uns pastizales que fixamos arriba nos altos, e recollemosles erva para o inverno, para pasar o inverno. Pero andan entre fincas particulares e monte común. É un beneficio para todos, porque eles non nos iban a explotar e polo menos é unha maneira de que estea limpo isto e que estea ben. E foi no 2015. Vamos con todo isto. Nós vendemos para recría. E despois, pois, surgiu a raíz deso, saliu a posibilidade de facer unha aldea modelo. Falaronnos dela, e temos aquí un cacho de monte que as vacas non entran aí a nada. E está moi pegado ás casas. Entonces, pois, dixemos de, ostras, é un encinal que podíamos meter, pois, porcos. E propúxose a Xunta de que viñeran mirar os sitios, se lles gustaba ou valía ou non valía, e viñeron, e a verdade é que lles encantou. E decidimos montar aí unha aldea modelo de porco celta. Con esta levamos menos tempo, acabaron as instalacións en maio e empezamos a metelos en junio. A idea, se funciona, sería o seu montar un obrador e poder vender, comercializarte. A verdade que temos traballos que nos permiten compaginar as cousas, porque para vivir desto sería imposible. Hai uns anos, 4 anos ou 5, fixos unha recuperación de soutos aquí, a través da Xunta tamén. Tamén houve que estar todos os veciños de acordo, senón con que non se para de acordo xa limparon e demboucamos os castiñeiros, e, bueno, foi unha axuda que se fixo aquí, e fixaron os camiños tamén. Aquí o que é a Devesa da Rogueira, pois, para o pueblo sempre foi un monte superimportante, e sempre a coidou. Cando viñan incendios, iba todo o pueblo a defender a Devesa, para que non ardera. Sempre estuvo moi presente nas xentes de aquí. E hoxe en día sigue estando para o turismo. É un dos bosques principales aquí de Caurel que ven a xente para visitala. A verdade é que é moi bonita e a xente, a verdade, atrae bastante turismo aquí.